Moitos galegos están traendo para as súas casas persoas refuxiadas de Ucraína. Este é Rubén, un home de Ribeira que foi buscar dúas familias ucraínas que fuxían da guerra. Rubén, primeiro levou medicamentos e comida á fronteira entre Ucraína e Polonia. E despois trouxo de volta a dúas familias. Unha das familias quedou en Ribeira e a outra en Sigüeiro, preto de Santiago. Muchas gracias, muchas gracias y mucho besito.